Que tal? Pois nada, hoxe o día non está moi caluroso, tampouco estou seguro de que sexa o máis idóneo, pero bueno, imos tentar buscar algunha raíña. Hai estas zonas de asfalto, máis que nada por claridade para localizar algunha, pero tamén teño algunha de terra, camiños de terra. Así que, bueno, imos ver que podemos atopar. É a miña segunda caza, por agora sen éxito. E, bueno, para as raíñas estou levando estos pequenos tubos, vaya, xa sabía eu, estos pequenos tubos de mostra para centrifugadoras, que penso que son bastante cómodos para a primeira recollida inicial, e logo, por suposto, os mandamos a un tubo de ensayo xa en condicións, non? Isto sería para algo temporal. Así que nada, imos tentar atopar algo, e senón, pois bueno, un paseo que nos damos. Aquí nestas pedras, xeralmente, sobre todo cando fai calor e fai sol, suelen traer os ovos para deixalos debaixo delas. Xa as teño localizadas, pero bueno, hoxe evidentemente, como non fai moita calor, pois están todas tranquiliñas, non? Pero bueno, hai algunha que outra por aquí, pero evidentemente tampouco é cuestión de levar nada, porque os formigueiros non se tocan de ninguna maneira, a que ninguén se lle ocurra escarbar nin nada, porque iso non leva a ninguna parte. Ademais, é moi complicado atopar a raíña. Ten que ser das princesas que voan e que despois son fecundadas e que están xa coas asas quitadas e listas para elas mesmas fundar unha colonia. Pero nunca, nunca, nunca se vos ocorra escarbar nun formigueiro, vale? Porque non se pode destruir nada, nunca. Aquí temos un formigueiro e a xulgar polo que están carretando deben ser mesor bárbaros probablemente, porque están carretando sementes e demais. Temos aquí outra moi máis grande, mira. Aí. Están deixando aquí fora todas as cáscaras das sementes, parece. Pois sí que teñen un bo traballo aquí feito.
Pois sí que está carrexando esa, Mira. De aquí non vexo que leva, pero vamos, está con forza dándolle, tirando. Parece unha mosca, unha vareixa ou algo. Ala, xa se foi. A verdade é que o mimetismo que teñen algunhas especies é impresionante. Aquí, máis ou menos no centro, tedes un saltón. A ver se conseguides velo. Ata casi complicado para min, que ni siquiera estou centrado ben no... Ahora creo que igual xa empezades a ver algo mellor. Voume acercar, Ainda, bueno, vai saltar seguramente. Pero xusto aí no centro, aí o tedes. Moveus un poquinho. Pois sí, aí está. Todo isto neste camiño de pedra e terras que, bueno, formigas por agora nada de nada. O dito, tampouco sabía se o día é moi convinte para elo ou non, pero bueno, polo menos ter un paseo, e se algo cadra, pois, bueno, aí o levamos. Bueno, a punto de marcharme, e aquí é terra no chan unha libélula, non? Parece que é unha libélula. Aquí temos. A ver se non levanta voo, que estas son tamén moi... Se sabedes a especie, por favor, adiante. Nos comentarios dicídemo e imos un pouco registrando datos, e o mesmo para o saltón de antes, Me poñedes nos comentarios o que a especie que pensades que é. Bonitiño, mira. Aquí hai outra formiga levando comida. A ver se un foco ben. Xusto se puxo debaixo. Vale, aquí está. Que especie será? Pois nada, volvemos, non houbo sorte, salvo que de camiño atope algunha, así que nada, haberá outra próxima. Eso sí, polo menos algún que outro becho se que vimos, así que non foi en van o paseiño, vale? Vémonos.